son Rolando Aldao Palleiro, xoguei no Catuxa os últimos 2 anos, pois xogábamos aí en frente da miña casa, empezamos a xogar, íbamos xogar a Caión, íbamos xogar a Laracha, íbamos xogar a Uxes, ao Oseiro, a Lañas, a Peisaco, e a Copunouqueira aí, que era a máxima rivalidade, non? O balón, cando eu empecé a xogar, era de coiro, tiña así un chisme, e aquilo iba cosido con un cordón de coiro. E claro, cando idabas de cabeza, se idabas só... dabas a marca na cabeza. Eu tamén fui directivo, e en vez de meter cartos para o bolsillo, non me chegaban 50.000 pesetas, para a temporada, porque había que, se querías quedar ben cos xogadores, tiñas que facer algunha festa, non? Porque pagar non pagabas. E cando estábamos federados tampouco se pagaba. Foi unha boa época porque normalmente era a diversión que tiñamos aí. Todo Dios que viña a xogar aquí a Catuxa sempre se tratou moi ben, e eles ainda hoxe siguen vindo a Catuxa. Que che parece? Que a xente como a da Catuxa que non encontrou en ningún lado, pouco máis.